O 1 de abril de 1188, o mestre Mateu colocou os linteis sobre os que descansa o tímpano do Pórtico da Gloria. A entrada occidental da Catedral Románica como testemunho da súa autoría. Os promotores que fixeron posible a súa construción foron a Igrexa Compostelá e a monarquía galaico-leonesa, que estaba políticamente interesada en formar un poderoso centro cristiá de referencia no noroeste da Península Ibérica. Nun momento no que a cidade de Compostela comezaba a gañar importancia para a proxección europea do reino, Fernando II patrocina ao mestre Mateu e ao seu obradoiro para construir un portal de tal calidade que imprimiría un selo real no templo, unha condición que posteriormente se reforzaría co deseño do Panteón Real. O Pórtico da Gloria, considerada unha das obras cumio da arte occidental, emprega a arquitectura e a súa funcionalidade para transmitir unha mensaxe, creando un espazo sagrado no que, cun gran sentido da escenografía, se desenvolve un complexo programa iconográfico cunha temática apocalíptica centrada na salvación da humanidade a través da segunda vinda de Cristo. Esta complexa escenografía tería un claro compoñente cerimonial en relación coas grandes solemnidades que se celebraban na catedral. Sen embargo, esta maravillosa obra de arte pasou prácticamente desapercibida ata mediados do século XIX, cando se produciu un punto de inflexión na súa consideración. En pouco tempo, o Pórtico da Gloria converteuse nun fito internacional en un símbolo de identidade para os galeguistas, aparecendo nas obras de escritores, pensadores e intelectuais, e sendo definido por Manuel Rivas dende unha perspectiva contemporánea como a primeira gran película rodada en pedra.